Ángeles, San Clemente. Neste trimestre puxemos como libro de lectura o Lourenço Sobral, a última novela de Manolo Portas, e hoxe temos a sorte de contar aquí co autor. Imos ter unha mesa redonda, aquí un coloquio para falar do libro. Bueno, antes de nada, vou facer unha breve reseña da biografía de Manolo para que así podamos ter unha imaxe, un perfil máis aproximado de como é Manolo, o autor desta bonita novela. Manolo Portas é catalán de nacemento, ourensán de familia, compostelán de adopción. Licenciado en Filosofía Galego-Portuguesa, iniciou a súa carreira docente na Universidade de Santiago de Compostela como profesor asociado no Departamento de Filosofía Galega para continuar o seu camiño dedicado á docencia en ensino medio. Pasa, Manuel. Hoxe é catedrático de Lingua e Literatura Galega no IES Xavier de Zum, en Santiago de Compostela, do que foi director dentro do ano 87, se está ben, hasta o ano 96, e volve a selo dentro do ano 2011 hasta agora. Colaborador habitual de prensa e persoa moi vinculada á cidade, a súa dedicación á cousa pública, á res pública, levou a participar en política e formar parte do Goberno Municipal de Santiago nas legislaturas 99-2003, 2003-2007. Na primeira delas foi concelleiro de Relacións Veciñais, Sanidade e Consumo, e gestionaba ademais a área política lingüística e Territorio Galicia. Home ocupado. Na segunda foi concelleiro de Deportes, Relacións Veciñais e Política Lingüística, etapa de que eu fui testemunha directo desa tarefa, cuxa labor foi ampliamente reconhecida por o Fedelo, ainda recordo a cena de homenaxe que se fixo despois de deixar aparcado a política e deixar a concellería, precisamente pola súa labor e o seu traballo, a súa entrega. No ámbito da lingua galega, desempeñou postos de dirección na Asociación Galega de Lingua, coordinou a revista Enclave, revista de política e pensamento, e foi membro do Consello de Administración do periódico A Nosa Terra. No 2005, polo ano bipartito, participou na Comisión Asesora da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Fixo numerosas colaboracións, obras didácticas e publicacións de carácter pedagóxico, tamén publicacións sexonais de revistas e de xornais e revistas do país. Súa dedicación ao estudio e promoción da lingua galega levou a publicar en 1990 Lingua e Sociedade na Galiza, obra de referencia na sociolingüística galega, en a que promove a sensibilidade social fronte á lingua de Galicia e traza a historia do idioma galego desde unha perspectiva sociolingüística. No ano 2010 publica en Xerais a súa primeira novela, Denso recendo a Salgado, unha narración ambientada na terra do seu pai, na que nos relata a vida dos adolescentes que se enfrontan aos anos do contrabando e da droga que deixou sen futuro unha xeración de mozos na Ourousa dos anos 80-90. Isto da xeración sen futuro, el mesmo fala da xeración perdida. No ano 2011 escribe Un dedo manchado de tinta, na que en 5 historias narra as loitas e inquedanzas en busca da felicidade dos personaxes anónimos na cidade de Santiago. No 2013, Faneca Brava, onde nos leva a unha Galicia ancestral, escura e machista, na que as tradicións e prejuicios afogan a verdade e as persoas. No 2015, Amor en Alpargatas, este é un relato circular que recorda as 5 horas con Mario de Delibes, onde narra unha historia de amor poliédrica, tamén termo usado por él, como el mesmo dixo na súa presentación, sobre un fondo político de efervescencia do nacionalismo. Finalmente, xa o ano pasado tamén, a última das súas novelas, a que hoxe estamos aquí para falar dela, que foi Premio Manuel García Barros, e da que pasaremos agora a falar. Para rematar, tamén quería facer así un pequeno perfil, así persoal, xa que o coñezo fai moitos anos, e creo que teño certo, non sei se dereito, a expresarlo. Tamén quería decir que vendo esta dilatada biografía do que considero vai ser un autor de referencia das letras galegas dos nosos tempos, un podría imaginarse a Manolo Portas como un tipo fachendoso
que nos mira dende arriba, dende cima do éxito, efectivamente miranos dende arriba, pero non dende a vanidade ou a arrogancia, senón dende o 1,90 m que mide. Pola contra, Manolo é un home tranquilo, tolerante, afable, próximo e afectuoso, que escoita con atención e sempre está disposto a botarche unha mao ou disfrutar dunha cervexa, ou, como ben dixo hoxe un compañeiro meu, é un tipo normal, no mellor sentido da palabra. Eu creo que con isto, non sei se hai algún erro. Non, bueno, me sinto xa apagado, mellor é non falar, se non vou defraudar a visión tan agradable. O de tranquilo é porque eu non entendo como un home que fixo tantas cousas ten ese sosiego, esas tranquilidades. Somos anos. Ben, eu creo que agora podíamos empezar xa ca presentación da obra, da novela, que vai facer o xefe do Departamento Galego, José Luis Oche. Eu simplemente facer un breve esbozo para non quitar o protagonismo ao autor, por suposto, e destacaría nesta obra de Manolo Portas o manexo de moita documentación e, digamos, gran coñecedor da nosa lírica medieval, aspectos nos que destaca o autor, por suposto, en canto a ambientación no século XIII, no que xograres e trovadores pasean cortes e pazos para divertimento de nobres e señores. A lingua, moi coidada e actualizada, e destacar tamén que é o único momento monolingüe da nosa historia e que coincide co esplendor da nosa literatura. Personaxes reais, Portas utiliza como protagonista o famoso xograr Lourenzo, personaxe popular, co que querían tenzoar moitos trovadores, por lo que debo ser un bo compositor de cantigas. Outros personaxes, como o infante Afonso e o futuro Afonso X, María Pérez, a famosa Valteira, era unha soldadeira, Sancho II, o lexítimo rei portugués, o boloñés, futuro Afonso III, coñecido como usurpador, a su vez pai do rei de Portugal, un famoso trovador tamén de cantigas, e neto por liña materna de Afonso X o Sabio. E, por suposto, o trovador Joan García de Guillade, a cuxo servicio estaba inicialmente Lourenzo. Época de reconquista contra os mouros, campañas do Algarve, campañas andaluzas, e especialmente destaca a Guerra Civil Portuguesa, xa digo, entre Sancho II, o lexítimo rei, e ese boloñés, estaba casado con a condesa francesa, dai o nome de boloñés, non? Futuro Afonso III, e xa digo, chamado usurpador, de alguma maneira imposto polo poder eclesiástico de Roma, non? E vemos como os nobres se foron inclinando pouco a pouco a favor do segundo, do boloñés, e a pesar do apoio do infante Afonso, inicialmente, de Afonso X, non? Cantigas personaxe, Lourenzo móstrase como un rapaz enamoradizo, intelixente, e posteriormente respetuoso do amor cortés, non? Sofre por ser de orixe humilde, pois non pode chegar a ser trovador, só a xograr. O narrador infórmanos que é mellor compositor de cantigas de amigo que de amor. As primeiras, digamos, que son máis autóctonas, as de amigo, fronte ás de amor, que eran máis técnicas e, digamos, de influencia provenzal, non? A división de dúas partes sería, na primeira comeza a descubrir o mundo, o primeiro capítulo lígase co último, sendo así unha novela circular, un narrador omnisciente, non? O segundo capítulo está contado por distintos protagonistas da novela e tamén ao final aparece un narrador que nos conta as andanzas finais. E, como conclusión, é unha novela moi ben documentada, que se lee con moito gusto, de fácil lectura. Salientar que hai tamén analepsis, é dicir, voltas atrás, e prolepsis, tamén avances cara ao futuro, e que, digamos, que remata dunha forma literaria coa morte violenta do xograr Lourenzo, que, logo aquí eu tiña algunha pregunta para o autor, pode ser a imitación incluso de algunha cantiga, ou para cerrar ese inicio de novela circular, non? Entón, sería unha breve semblanza, non quero dicir máis nada, porque xa o autor é o que debe ter.
Ben, bueno, falo eu. Sí, sí. Bueno, entón, a ver, en primer lugar, moi agradecido tanto pola generosísima interpretación biográfica de Manolo como pola, a ver, documentada e moi académica presentación da novela que se acaba de facer. Despois, hai algunhas cousas que dixeche que me apetece comentar despois dentro desa reflexión do conxunto da novela. A ver, só dúas cousas, porque como isto é un diálogo, traio unhas notas, pero esas notas non son para ler, sino para non esquecer nomes, que eu xa teño o problema dese señor alemán e esquezo con bastante frecuencia. Primeiro, gustouvos? Sí. Non é unha pregunta de autobombo, é que a literatura, se non fai disfrutar, malo. Bueno, eu quero dicir que que non o leí, veño a ver se me animo a ler. Moi ben, perfecto. Pero xa te acaban de fastidiar ao final, non? Xa me acabo de dar conta, pero vou. A ver, digo que é moi importante iso porque non podemos esquecer que a literatura nace para ser gozada, non? E se non se goza a literatura, non falla, hai un ruido que acaba sempre en contra, non? Da propia intencionalidade, que é crear un espacio e outras intencionalidades que pode ter o autor, como conseguir que determinadas ideas ou informacións, como pode acontecer nunha novela histórica, poidan chegar ben, sin ruidos, aos destinatarios, que son os lectores, non? Eu o que si vos podo decir, antes xa de entrar en diálogo, é que eu son tremendamente egoísta. Eu, se escribo, porque o paso ben. Se non o pasase ben, de verdade que non escribía, non creo no sentido mesiánico do que hai que facer, eso noutras cousas, non na literatura. É que volver a recuperar moita da información que estaba aparcada nese proceso formativo que é o universitario, basicamente, e ver o que tal ten avanzado a investigación tanto literaria como histórica sobre este período. A min, a verdade, que me produciu non só prazer por recoñecer e abrir os ollos sobre algunhas cousas que ti comentaxe aí un momento, foi realmente placenteiro. As novelas que eu escribira até o momento pois están relacionadas máis ou menos con unha contemporaneidade nosa, non? E, sí, vale, cando foi do mundo do narcotráfico, pois tuve que aprender que era UDECO, como se movían, que hai publicacións moi interesantes, todas as canles de limpeza do diñeiro que viña do narcotráfico, etc. Vale, pero son mínimas investigacións. Aquí hai que meterse non só en personaxes que directamente están afectadas, como o propio Xorar Lourenço, ou algunhas das figuras, Afonso X, outros trovadores, a Valteira, etc. Senón que hai que meterse no avance de como foron realmente eses procesos. En Portugal hai unha investigación histórica impresionante, quizá máis vencellada a visión tradicional de investigación histórica, que vexo ali a pena mirando, falando de historia, como xa temos falado máis unha vez destes temas, quizá máis tradicional, pero moi rigurosa, non? Por exemplo, sobre a Guerra dos Castelos, esa visión que nos dan os cancioneiros de que o usurpador, o Boloñés, o irmán pequeno de Sancho, pois chegou aquí exclusivamente polo apoio eclesiástico, que é certo e que estivo aí e que presionaron até que o tumbaron, o comportamento sinuoso de Afonso X no seu interese de apoiar ao suposto rei lexítimo, pero que era máis unha postura imperialista de intentar acabar
para sí un trono que non lle correspondía, nos dá outra visión, porque realmente era a etapa dos ladróns, como dicían popularmente, os burgos están medrando, a sociedade rural está partida porque fora dos vinculeiros hai unha cantidade de supostos nobres ou de baixo nivel que se ven sin nada e se meten a bandoleiros. Realmente é unha situación moi convulsa que non é exclusivo de Portugal, pero dunha maneira moi elevada naquela sociedade. E a investigación histórica permítenos, a min, polo menos, permitironme ver outra maneira de entender por que razón triunfou algo que ia en contra das leis daquela época. O verdadeiro era o vinculeiro, e a Igrexa metendo o dedo no medio, pero, bueno, facendo máis ruido que outra cousa. Pero hai algo que é fundamental, que eu o pasei de maravilla, que era estudando como vivían, como pensaban, e cantidad de cousas que non acaban entrando na historia, pois simplemente porque non teñen pertinencia, non? Pero é unha maneira de aprender como era a nosa sociedade, porque é a sociedade peninsular, vamos chamar peninsular, que ten uns trazos moi de seu. E aquí no propio país, e cando falo do país, estou falando onde xermola esa cultura galego-portuguesa, que ten xa, desde aquela, unhas razóns moi especiais. A literatura galego-portuguesa non triunfa porque sí ou porque a lingua fose máis bonita que outras, non. Aquí hai unha sociedade rica, hai unha nobreza, teóricamente unha nobreza eclesiástica, pero tamén unha nobreza, digamos que civil, e en Santiago de Compostela, que favorece a existencia dese mundo, que realmente é apaixonante. Eu creo que é unha etapa que hai que estudar, non con visión melancólica, que ven que naquela, pois, a nosa sociedade, a nosa cultura, non. Eu creo que hai que estudala porque están as bases do que somos actualmente, e mesmo do que é Portugal. E só vos dou un último dato, xa para abrir. Eu tiña Lourenzo metido no punto de mira desde os 20 anos. E digo vos o porqué. En determinado momento, don Ricardo Carballo Calero chamou a uns rapazolos a través, porque era extremadamente tímido, a través de Xosé Luis Rodríguez, que era o profesor de portugués e colaborador del estreitísimo, que necesitaba xente para traballar na enciclopedia galega sobre determinados trovadores. Claro, Filgueira, todos os vellos, tal, poucos eran deles os que tiñan coñecimento da lírica medieval, entón dedicábanse a traballar Rosalía, Pondal, as grandes figuras. Pero claro, os poucos que tiñamos algo de coñecimento escolar deste mundo medieval, pois éramos os estudantes, e aos 20 anos puxéronos diante dunha serie de entradas que había que entregar a toda Castilla. E un deles foi o Xoral Lourenço, que era atípico naquel mundo, igual que Lopolías, pero sobre todo Lourenço, porque ademais todos se metían con él. El quería ser trovador, e naquela sociedade tan estamentada e tan impermeable entre as diferentes capas que a compuñan, pois un tipo como este era un rara avis, e el quería ser trovador. O sea, eu creo, sinceramente, que a principal mensaxe do Xoral Lourenço é que rebeldes houbo sempre, que nun ámbito que non era, digamos, a gran revolución social, porque aínda non chegou a primeira gran revolución social que houbo en toda Europa, que foron as guerras irmandiñas. A fin de contas, mesmo aquí neste país, niso estábamos avanzados.
pero él sí tiña a semente de querer ser trovador. E despois de pasado moito tempo, aquela prosa ampulosa, porque nos pagaban a 17 pesetas liña na enciclopedia galega, entón, cando Morris Fandiño colleu aqueles folios, dixo, non pensei que fora dar para tanto, e dixo, claro, unhas liñas imaginarias. Despois de moitos anos, enganchei el Lourenzo, e de verdad, pasei no ben, e empezo, termino por onde comecei. Escribir é un placer, e é un placer que a xente goce co que ti escribes, claro. E con Lourenzo, digo de verdade, foi un parto indoloro, totalmente indoloro. Tuve que eliminar moito, para sacar moito da miña paixón por determinados temas que estaban na novela e facela lixeira para que todo o mundo pudera acceder e disfrutar, que era o objetivo. Xa non vos digo máis. Decidemos. Unha pregunta por aí. Si poderías contar así algún aspecto da vida cotidiana desa época, así que sale na novela algo, pero así un poquinho as relacións das persoas, os problemas de a esperanza de vida, que debía ser moi corta, entón os medios que tiñan... Mira, hai unha cousa que aparece só de maneira humorística, porque, queiramos que non, estamos nun segmento social, o que aparece na novela, que é o que se move na corte ou nos seus arredores, como pode ser o caso de Lourenzo e tal, non? Hai unha realidade que está presente e que ao mellor debía estar máis presente do que está, que é a gran preocupación por comer, por subsistir. Nos, claro, parece que non nos resulta especialmente atractivo, pero todos os mecanismos de sobrevivencia están vencellados á alimentación. O básico. O básico. E iso que realmente acontece nas sociedades. A Lourenzo, se o pinto raro, é porque el, sendo fillo dun soldado e dunha serva que está no Castelo de Lañoso, é porque iso, é por unha paixón que é a literatura. A literatura, a música, non podemos nunca esquecerlos que somos profes de literatura e tentar que o alumnado entenda que, oye, que isto non estaba escrito despois de puxeron música, e que é un proceso de confluencia porque non se entende a poesía sen a música na época medieval. É algo que custa, claro, e mesmo cando se lee hai unha pequena traizón ao que é o produto literario no seu conxunto. Eu, por exemplo, ao alumnado sempre lle poño, antes de empezar a tratar os textos, poñolle cantigas directamente, tanto versións moi achegadas como Resonet e todos eses grupos musicais que os hai moi bons, dedicados a reproducir o son dos instrumentos tal e como eran e tal, para que o primeiro contacto sexa ese conxunto, poesía e música. E volvo ao que me decías, cousas que non metín da vida cotidiana desa época, e relacionado tamén coas esperanzas de vida que ti dicías. A esperanza de vida andaba nos 40 e pico anos e todo estaba relacionado coa boca. Afonso X morreu igual que o seu pai por problemas intestinais. Tiña unhas diarreas monumentais e acabou morrendo como morreu Fernando III en Sevilla. O sea, non o deron atallado. E todo tiña que ver coa boca. Por iso os médicos, que aparece algún médico na obra, eran tan importantes. Claro, rifábanse os médicos que viñan dos mouros, porque estaban máis que avanzados en comparación co que aquí había. E os cuidados da boca existían. E sabedes con que cuidaban a boca? Con mexo, polo amoníaco. Entón, eso de agua va non é tan certo,
porque o que había nas portas das casas eran pequenas vacinillas, urinois, non? Para deixar que ali apousase e aproveitar o amoníaco e poder cuidar da boca. Depois chegaron os franceses, a cultura francesa, máis que francesa, provenzal, que introducía esencias para que cambiara por lo menos o olor, para que non fedese e tuvera un recendo mínimo e que se pudera, pero eso era unha... Despois estaba algunhas modas, aparecen mencionadas as modas do vestir, e como chegaban aquí as teas que traían holandeses, ou viñan os árabes, traían moitísimas teas que viñan de Oriente, e había sentencias tremendas, non? Por exemplo, os bispos daquela anatemizaban aquelas mulleres que se atrevían a recoller costumes como os veus que tapaban a boca das mulleres. Claro, eso era árabe. Como se atrevían a vestir. E o mesmo pasaba do outro lado. Os ulemas tamén chamaban ao ceo porque se atrevían a facer ese tipo de rotura do que era unha tradición tal, non? Pero había outras modas. Por exemplo, chegou, e eu creo que chegounos tamén a través dos provenzais, pero viña da Alemanha, era máis xermánico, o costume de usar copos de estaño. Claro, a limpeza non era moita. Como moito daban a volta ao copo, e iso xa era moito cando acababan. E claro, botaban alcohol e collían uns pelotazos da mistura química e acababan en comas. Había comas. De tal maneira que se estendeu o uso dos velorios. Levaban o morto, o suposto morto, colocábano na mesa na parte máis grande dunha casa popular, que era a cociña, afastado un pouco da lareira, calzaban as velas, facían o velorio, de aí ven o nome do velorio, e esperaban a ver se reaxía, se empezaba a cheirar para a cova. Pero porque había moitos estados catatónicos que despois revertían e encontraban, xente que sacaba as mans despois de estar enterrada. E todo tiña que ver con determinados consumos de alcohol e a reacción co estaño. Hai cantidad de pequenas anécdotas vencelladas a iso. Para outra novela. Non, bueno, non sei se irá, pero desde logo é moi interesante. Esa nova historia que me corrixa o señor Pena, se me equivoco. Non te corrixo, non me atrevo. Non, que foron os franceses os que comezaron, os franceses comezaron a facer esa nova historia. Así, sobre todo. Que aquí hai un traballo precioso de Pejerto Saavedra, a vida cotía en Galicia. Sí. Ten as dos versións, ten en castellano e en galego. Eu coñezo a versión da Universidade de Santiago, que está en galego. Sí, que é máis breve. Que é breve e que é unha preciosidade. Porque, claro, fala da historia non das batallitas e dos grandes señores, sino, de como vivía a xente, como comía, como herdaba, como morría. Mira, eu tenho aquí unha pregunta. Hai unha cantiga que se chama A lealdade da becerra, que pela beira moito anda, non? Unha cantiga satírica de Aires Pérez Buitorón. Que era de Lalín, sabes? Parece ser. Manda que... Descubres tamén cousas que son impresionantes, perdona. E critica os nobres, non? Que entregaban os castelos ao boloñés. Vanacita, Beira, Monsanto, Marialba, Leiría, os castelos, Faria, Santarén, Troncoso, Sintra, etc. E tamén enaltece a feria de algún número de Cerrorico, non? Entón, unha pregunta era se realmente manejaste este documento, posiblemente, porque aparecen moitas poboacións. E outra é sobre a morte violenta literaria, penso eu, do protagonista. Pero, bueno, hai unha cantiga tamén de Afonso X o Sabio na que acusa, creo que é a Pero da Ponte,
de roubar as cantigas, os cantares de Afonso Eán Locotón. Pero a Ponte Fes un gran pecado. Exactamente, unha taberna que pertencía a Real. Entón, si ten que ver esa morte ou é simplemente para cerrar o círculo do inicio da novela? Agora che conto. Vamos, o primeiro cal era? O que... Sí, a lealdade da terra que pela beira moito antes. Claro, mira, Diego Pezzello, Airas Pérez Buitorón, que máis andou facendo cantigas desta Diego Pezzello, Airas Pérez Buitorón. Hai tres ou catro. Son os fundamentais, sobre todo o O Buitorón. meu Buitorón, que fixo unha cantiga con latinajos. Superista o capo meu, superista mea capa, dademos castelos que vos lo manda o Papa. Entón, é un tipo curioso. Durante moito tempo pensábase que era un trovador portugués, porque, claro, estaba vencellado e a seguir a defensa do rei. E, curiosamente, as últimas investigacións que houve, e moi boas tanto na Universidade da Coruña como en Santiago, en concreto Xosé Antonio Souto, non sei, é máis ou menos da miña quinta, que de feito foi profesor no Xelmírez, no 1, no 2, e logo foi á facultad e dedicouse a facer o que, por desgracia, non é moi frecuente, que é acudir ás fontes para poder estudar. E deixou as pestanas nos tombos da catedral e encontrou cousas alucinantes, claro. E unha delas creo que é a relación de Buitorón coas terras do Deza. E hai algún outro máis por aí vencellado. Bueno, tíveron en conta a estes poetas, igual que tiven en conta a obra literaria de Lourenço e toda aquela que facía referencia a Lourenço, que non é pouca. Pero claro, hai que buscar máis, non? Entón, escarbei, encontrei nunha tese doutoral de un tal Gonçalves da Universidade do Porto. Os portugueses teñen a ben poñer na rede as teses doutorais, que iso é magnífico, senón obras que non se poderían publicar, esta ten 1000 e pico páxinas, pois imagínate quen edita eso, é unha ruína, non? Entón, hai que aproveitarse das facilidades que dá a rede, e a verdade é que aí aparecen todos eses castelos e aínda outros máis, algúns dos que aparecen aquí citados e que non están nas cantigas veñen dese proceso de investigación e de xente moi rigurosa, non? E despois a outra pregunta era a da morte. Sí, a morte. A morte ainda non. Diremos unha cousa, non digo que morra, non digo que morra. Bueno, non, máis deixeino aí, a ver, está xa nas últimas... Se queda interrogante, chega o ruido, chega o cabalo, chega o caneliño e escoitas o ruido da chegada de xente. A ver, por que o digo? Porque dos poucos documentos reais que hai de Lourenço fora das cantigas e que non está claro que se refira a él, é un testamento asinado no ano 1279 que asina un tal Lourenço Martins, por iso eu atrévome a porlle un apelido. Claro, Lourenços Martins, Lourenzos apunta mal, e Martins non vos digo nada, os que acabaron modificando os apelidos galegos Martínez, perdón, Martins, que acabaron castelanizados en Martínez, non? O sea, debía haber centos, non? Pero estaba casado, segundo ese documento, está na Torre do Tombo, en Lisboa, estaba casado con unha tal Sancha de Guillade, e aí xa me empezou a interesar. Si el era o xograr de Xoán García de Guillade, o de Guillade é o lugar de Guillade. Entón, moitos tampouco hai. E dixen, bueno, se non é vero, é ben probato, vou aproveitar, vou vencellar e voulle montar toda a historia da relación que é verosímil, non é verdade, pero é verosímil, de que tivera relación cunha sobrinha, que non sei se a tivo ou non, de Xoán García de Guillade. Entón, o da morte, a mí sempre me gusta deixar as historias abertas. Por que? Porque aí intervides vos lle poñedes o final que vos pete. Que morre, vale. Pero tamén vos, que conste que quería transcribir o
o documento, ese testamento, e porlo como un apéndice. Claro, eso xa era decir, non morreu, non? Pero por outro lado, tamén me daba rabia, ao final, a razón é moito máis simple. Non tiven tempo para ir a Lisboa, xa tiña o salvoconduto de un profesor de literatura da Universidade, da Facultade de Letras de Lisboa, para ir ao tombo e sacarlle unha copia, non? Pero non me deu tempo. Entón dixen, bueno, pois mira, solucionado, queda aí e que a xente interprete e coñece. Pero é certo que hai alusións a mortes e a roubos de cantigas, esa cantiga en concreto é tremenda, non? E ademais é Anes do Cotón, que teóricamente está asociado ao Pazo do Cotón, pero que tiña casa aquí. E ademais, cando digo aquí, digo aí, na Porta Fagueira. Aí tamén hai interpretacións, eu coloco un bosque de faias de aquí ao río, e é entrar dentro do verosímil. A ver, estas non son terras de fallas, pero non hai fallas porque aquí se destrozou a flora autóctona, xa non vamos a entrar cos eucaliptos nin tal, de Rosendo Salvado, etc. Ou aproveitamento do monte co piñeiro, que sí que había piñeiros no país, pero non eran tantos. Pero hai unha das teorías é que Faxeira ven de unha regalización dunha suposta castelanización. Ou seja, a ver, non me digades se non tedes escoitado algún compostelano así de pro decir fajera. Bueno, sí, claro. Entón, o Faxeira ven dun refachimento a partir da suposta, e máis coa pronuncia probable, congeada, Fajeira. Pero eso ven de falla, un faial, había faiais, eso está documentado por todo o país e por todos os territorios, non era que tiveras que ir a alta montaña, pero bueno, é unha árbore delicada, sofre moito todos os procesos e dun crecimento lento, e ademais é unha madeira que tampouco interesa moito. Agora porque nos veñen de Ikea e todos estes, coas capiñas esas de falla, pero estaban aquí. Entón, mundo tabernario tiña que haber en Santiago, pero de que maneira? Claro, esa era unha das cousas máis sorprendentes, non? Como, por que é tan galega a lírica medieval? E miras os poetas, que foi o que lle pasou aos estudosos sobre todo a Joaquín Nunes, cando editara 28 e 30, sacou, non sei se foron primeiro as de Amigo e despois as de Amor, e claro, os Bouzabrei, Cunqueiro, Filgueiras, Blázquez, Álvarez Blázquez, alucinaron, claro, con aquelo. Sempre houve un pequeno coñecimento en determinada intelectualidade que vencellaba a lírica medieval a nós. E hai no en de la Iglesia, anos 1860 ou 60 e algo, antes do álbum de la Caridad, el xa tiña publicado cousas sobre que esa lírica tamén era nosa. Pero era un coñecimento moi limitado. Tamén fai referencias Murguía, Pondal tamén alucina. En 1905 sai o Cancioneiro da Axuda, editado por dona Carolina Micaelis, e claro, empeza a haber constancia, oye, mira, pero é que non tal, prácticamente máis da metade son galegos, de orixe. Xoan de Xinzo, Xoan de Lugo, e logo todos estes que aparecían. E aquí agora xa vos digo outra trampa. Lourenzo igual era galego. Non, digo de verdade, o sea, non me interesaba na novela. Pero o fenómeno da xograría era un fenómeno nítidamente galego, do norte, do río, por esa composición social. Ora, a composición social do norte de Portugal é moi similar, o sea, non é inverosímil que pudera ser portugués. E como estivo, ademais, asociado a todos os feitos, e el sempre estivo por que ves de Portugal se roubaste home ou mataste a ver, que lle larga
Martín Moxa e outra xente, dixe, bueno, vámonos a facer portugués porque nos ven moi acaído a toda a historia da Guerra dos Castelos. E, de feito, o nacionalismo portugués sempre o pon sen discusión. Foi Monteagudo, que acaba de sacar un libro sobre a nobreza do sur do país, que empeza a escaravellar por aí. Esparruña un pouco e, bueno, non lle falta razón. Ora, tiña que haber movimento, porque, claro, estaban permanentemente danzando. E a donde ian? Pois onde pagaban esa literatura. Bom, se morre a literatura medieval é porque sacaban os mecenas. Se non, seguían. Bueno, alguma pregunta máis? Ben, eu, para non desanimar os futuros leitores, que espero que sexan moitos, quero decir que ese final morra ou consiga sobrevivir un dos moitos exemplos da boa escrita, polo menos na miña percepción como lector, que non é unha percepción nin académica nin histórica. Unha pequena introducción, e salvando os que somos profes do vicio, é o obxectivo básico de alguén que escriba. O sea, lector modelo, para que pensas. Entón, ben, quero dicir que ainda sabendo, ainda que fose fechado o final e os houvésemos, moi emotiva a lectura, non? Que iso é, digamos, algo que merece a pena destacar, que máis alá do interés dos feitos que se relatan e de cales sexan en concreto estes, está o como se relatan, non? Entón, eu aí quería facer unha pregunta, non sei se neste caso ten que ver coa profesión de profesor de lingua en secundaria, porque eu encontrei que, bueno, xunto con esa urdime de cantigas que están na linguaxe original, imagino, non, do século XIII, hai tamén unhas pequenas aportacións a cada capítulo, as introducións que tamén nos evocan por un tempo pasado, pero toda a narración está nun galego moi actual, moi versátil, pero sigue sempre encardinado na época, o sea, aí hai unha... Eso contocho. Eres observador. Contocho. Un dos grandes dilemas era facer verosímil que coa materia tratada tivese ese sabor medieval. Eu non sei se te fixache determinadas prosas, frases longas, se les prosa medieval e non só lírica, digo, non só creativa, senón prosa incluso histórica, que ten poucas diferencias coa concepción da historia que había daquela, coa propia literatura, ten uns períodos longuísimos e utilizan o que chamamos lingua polisíndeto, veña, que escrito pero que pronunciaban non? Era restos da escrita derivada do propio latín. Pensade que levaban moi pouco tempo escribindo en galego, entón o modelo era a escrita do latín. E eu procurei deixar ese sabor, incluso coa introducción de determinado léxico, pero medindo moito, de tal maneira que unha persoa que teña unha cultura media non tuvera ruidos de comprensión desas palabras, pero procurei ese sabor. Tamén sí que hai un esforzo estilístico nese sentido, tanto en léxico e despois as introducións, se miras a prosa medieval, tanto historiográfica como a literaria, tanto do ciclo troiano como do carolinxo, os textos que temos escritos en galego, todos veñen coa introducción. E máis, as cantigas de Santa María
non sei se lembrades que teñen varias liñas en que se resume o argumento de esta cantiga fez ou mandou un facer rei Afonso e que conta como se salvou dunha tempestade, non sei, estáche contando a película. E eu procurei, imitando a prosa medieval, eses encabezados que deran algo de sabor. E as poesías son todas reais. De feito, algunhas o que fixen foi orientar o narrado para poder coser a poesía. Hai un momento en que na corte de Afonso X se encontra coa súa namorada e fai aquela cantiga, que está claro que fai referencia ás cantigas de malmaridada da tradición galego e peninsular, e que lle di, eu sabía tal, eláiase de que se fora enteirar por fora, que a súa namorada fora a casar. E cando está, non vamos destripar moito, por si non. E despois tamén collín, en determinado momento, Afonso X fai unha doazón a Lourenzo. Non sei se deu ou non. Está claro que Afonso X pasaba moi ben con Lourenzo, porque ele botou tempo ali, mesmo eso está documentado, que por outras cantigas e por a relación con Suárez Coello e outra xente, vense para Occidente, vai para a corte o Guillard a ver se pode conseguir algo, que o pobre respondía a ese modelo do segrel, o nobre vindo a menos, que tiña que cobrar porque senón non podía facer de poeta. E Lourenzo seguía estando na corte. E a coincidencia coa Valteira... Bueno, perdón, e ese documento que aparece encabezando o capítulo é un documento das reparticiones que fixeron tanto Fernando III como Afonso X despois da conquista de Sevilla. É curioso, repartían todo, pero os muiños non. Os muiños, o rei quedábase co dereito porque claro, eso era básico despois do que falábamos antes, de que era moer a fariña, era fundamental para converter en alimentos. Bueno, pois imos dar por rematado esta fantástica charla e agradecemos moito que viñeras e esperemos que este coloquio, aquí charla sobre a novela, así os nosos alumnos os anime a lela e a disfrutala como disfrutamos aquí os que haremos unha lectura. A verdade é que moi agradecido de poder estar con vos, porque, salvando unha excepción, é máis interesante o contacto cando se lee, porque hai xa coñecimento previo, xa é un diálogo potente. O sea, que te emplazo a tomar un viño e a ver que leas. Xa paramos. Moi ben. Xa levantamos a sesión, non? Moi ben. Exactamente.